Empanada é unha copa de viño da Ribeira Sacra. Non se pode pedir máis nunha mesma festa. O viño está boísimo e a empanada, bueno, mellor imposible, unha maridaxe perfecta, Dende hai 4 anos, os viños de Pantón regan un dos pratos máis universais da gastronomía galega, xunto ao polvo, claro. Coa empanada, claro, por suposto, para tomar co viño. El levo típico de por aquí, que é o chorizo picante, panceta, cebola e pimento. Na feira participan este ano 8 adegueiros da denominación de orixe Ribeira Sacra. Buena cosecha, buena uva, una calidad buenísima. Ten calidad, pois pola clase de uva, a mencía. E a segundo polo clima. Temos un clima maravilloso. Cun bo tinto ou branco é doado seguir o ritmo da festa. Temos o que é o godello e logo temos en tinto mencía. Un viño moi afrutado, un viño moi agradable al paladar. Yo ya he venido otros años y este año está genial el vino. Está estupendo porque el año pasado hizo muchísimo calor y este año está espectacular. Son 26 anos os que o Concello leva homenaxeando os caldos de Pantón. Esta é unha edición especial. De ano en ano pois vai moito mellor, pero teño que dicir que este ano é o mellor de todos. Primeiro estrenamos como municipio turístico e logo estamos tamén para probar o que é o patrimonio da humanidade, que espero que no ano próximo sea. Ata aquí chegan xentes doutras terras de Boviño. Somos de Pontevedra, Morrazo. Encantados, o viño riquísimo. A pena non probar todos, sabes, tertego a probar todos. A empanada boísima, todo fantástico. Pantón pecha mañá as feiras anuais do viño da Ribeira Sacra. Logo, en xullo, virá o festival 17 graos con música, gastronomía e máis viño.